Gracias, presidente. No ano 1985 non caera o muro de Berlín, non había ningún equipo galego en primeira división. Fraga aínda non fora nin sequera presidente da Xunta de Galicia. Fai algúns anos do ano 1985. Naquel momento o Estado derivou e Galicia recibiu as competencias en materia de xogo e de xestión do xogo. Salvo Galicia, Andalucía e Cataluña, todas as comunidades autónomas entenderon que dende 1985 pasaba demasiado tempo para regularse por unha norma que xa non é que quedara obsoleta, sino que non entendía o mundo dunha mínima maneira como para xestionalo de maneira correcta con respecto ao xogo e apostas. Todas o cambiaron, algunhas delas dúas veces. Galicia nunca. Galicia nunca fixo tal cousa. E, por tanto, nós vivimos en Galicia regulados por unha norma que basicamente estructura o mundo de 1975 para regular un funcionamento de 2022. Dende hai anos, máis alá de 6 anos, o actual goberno e o Partido Popular defenden a necesidade de cambiarla e anuncian, dende entón, unha lei do xogo de Galicia, con recente revival o xoves pasado. Documento que entrara neste Parlamento ningún, porque esta que defendemos nós hoxe é a única lei do xogo de Galicia rexistrada neste Parlamento dende 1985. Creemos que é importante regulalo. Sabemos que é un eido difícil, pero necesitamos regulalo, limitalo, nunca prohibilo. É un dereito a ocio adulto, primeira modificación que propoñemos coa lei, ocio adulto, non xenérico, que necesitamos regular. E, por tanto, propoñemos unha lei completa, non unha modificación dun artigo de lei, que teñen o seu trámite tamén como leis, pero unha lei completa, algo que é difícil, se seamos serios e podamos recoñecer isto, que unha oposición faga nun Parlamento. Unha proposta de lei completa, enteira, dende a primeira á última letra, criticable, mellorable, gustará, non gustará, pero a primeira completa. E, por tanto, isto é o que nos propoñemos. Por qué? Porque na actualidade temos un problema. Temos un problema que é posible que non vexamos ou non se vexa en termos global aínda coa gravidade que ten, pero está. E está larvándose un problema que, se non facemos nada, dentro duns anos aparecerá xa como menos resoluble e con máis dificultades para afrontar. Debemos anticiparnos, xa estamos chegando tarde, pero debemos polo menos poñer xa pé en parede. Nos últimos anos hai moitos colectivos que traballan incansablemente para alertar do problema que temos. E tamén incorporaron a esa loita a moitos profesionais, académicos, que traballan sobre conductas adictivas, xogo, conductas de relación, especialmente nos menores ou nos adultos máis novos. Algúns deles dende Galicia, algún deles que hoxe está aquí con nós, profesionais de recoñecido prestixio internacional no ámbito académico que publican en revistas de alto impacto internacional estudos que teñen a súa orixe en Galicia, dos que temos que sentirnos orgullosos. Estudos que amosan unha realidade preocupante, pero é moito máis importante, cando existe unha realidade preocupante, amosala que agochala. Nestes estudos apuntan cuestións bastante graves. Seguramente os de vostedes que tiveron interés en lelo puideron ver a dureza. Por non estendernos nela, hai algúns datos que a nos parecenos moi duros. Un de cada 4 menores de 18 anos en Galicia xa xogou algunha vez diñeiro, cartos a través de apostas. Estos son máis de 30.000 menores. Falamos dos menores de 18 anos. Si enmarcamos entre os 16 e 17 anos, estamos falando da metade deles. A metade dos rapaces e rapazas de 16 e 17 anos xa xogou. Falo sobre todo en masculino, porque sobre todo é masculino o perfil que xoga. Non únicamente, pero sobre todo. E por iso nós propoñemos que temos un problema, porque case un 10% deles, un 8 e algo por cento deles, xa o fixo no último mes. E, sobre todo, porque o que nos amosan os estudos é algo moi preocupante. Está descendendo brutalmente o perfil de inicio do xogador. Hoxe, rapaces de 12 ou 13 anos teñen xa o seu primeiro contacto co xogo. E sabemos, coñecemos perfectamente que canto antes comecen aquelas conductas que poden dar lugar
a procesos de adicción, máis fácil é que estes procesos se den. Non é unha continuidade inevitable, pero sí é unha facilidade. Canto máis novos empezan, máis fácil é que callan nun problema. E, por tanto, temos unha situación problemática. Sabemos, ademais, que estes menores, tamén os adultos máis novos responden a ese perfil, xogan esencialmente de maneira presencial, non internet, aínda que é certo que temos un problema tamén que ese sí non lle corresponde á Xunta de Galicia e que o Estado debera regular e está tardando en facer. Pero sí sabemos que esencialmente xogan de maneira presencial. Por tanto, temos na man a capacidade de regular unha situación que é preocupante e sobre a que podemos intervir. Por tanto, nós o que plantexamos é unha proposta de lei completa, que regule unha situación que dende moito tempo tivo unha tolerancia social porque a tivo, porque todos a temos, porque neste país aínda hai menores de idade que proclaman premios de azar con telediarios e con portadas de periódicos ascendendo o día seguinte. E se non, só temos que recordar o 22 de decembro, porque aínda asociamos o xogo a entornos de ocio aparentemente inofensivo e tamén temos un problema de tolerancia social e debemos de ir a eso. Pero nós plantexamos que necesitamos regulalo e regulalo para orientalo ben, para que saibamos convivir co xogo, ter cuidado dos problemas e saber disfrutar na medida na que alguén queira disfrutalo, pero ter toda a protección para as persoas, que hoxe non existe porque vivimos nunha deslei. Non existe a palabra, pero permítame, para non usar outra terminoloxía. Por tanto, nós o que defendemos é que regulalo ten que ver con como nos comportamos ante o xogo. Como nos comportamos as persoas ante o xogo? Que sabe a ciencia do comportamento? Sabe que basicamente ten que ver con tres cuestións: expectativa, custe e oportunidade. O que os que saben chaman o modelo ECO. Expectativa, custe e oportunidade. É dicir, o que un confía que vai ocurrir. Moitos dos menores que xogan ou dos adultos máis novos afirman que hai dúas razóns principais. Primeira, que gañan cartos, e segunda, porque fan os amigos. É un xogo social e teñen a sensación de control, porque creen que gañan cartos. Cando é evidente que no xogo gaña sempre a casa. Sempre. Pero a partir de eso necesitamos concienciar sobre eses problemas e que enténdase realmente como é o xogo e que expectativas un pode ter. Necesitamos regular sobre eso e para eso necesitamos prevención. Que propoñemos en termos de prevención? Varias cuestións a través da lei. Vou centralo en dúas medidas que basicamente son unha sola, que son todo aquelo que a comunidade autónoma recaude en sancións con respecto ás entidades de xogo, os salóns de xogo, todo aquelo que teña que ver coas sancións relacionadas co xogo ten que destinarse íntegramente a prevención. Non é nada inaudito escoitar que todo aquelo que se sancione sobre un problema poida se dedicar a previr o problema. Pero, ademais deso, propoñemos unha medida que nós consideramos moi factible, pero que contribuiría a dinamizar e a axudar moitísimo en prevención. Galicia recibe un volumen de tasas pola implantación do xogo que nós propoñemos obter o 1% para derivar exclusivamente a prevención. Que non teñan as entidades ou a Xunta de Galicia propiamente que extraer partidas de outros lugares ou as entidades que concursar a concursos públicos onde pode haber diñeiro para a prevención, pero tamén para outras accións sociais de maneira competitiva, sino que dediquemos o 1%. Cando falamos de 1% pode parecer pouco dato, e o é, sempre pode ser máis. O 1% significaría 600.000 euros, porque as tasas que incorpora ou que obtén a Xunta de Galicia o ano 2019 como último grande, máis ou menos normal antes da pandemia que podemos tomar, foron 61 millóns de euros. Propoñemos o 1% e o completo das sancións para derivar a prevención. Propoñemos traballar sobre o custe, porque o custe que ten que ver con aquilo que un cree que vai a perder ou gañar en diñeiro. Non pode ser que permitamos que funcionen con alegría as entidades de crédito rápido que son usura e que vivan en torno aos salóns de xogo ou dentro do salón de xogo. Nin facilitemos o pago con tarxeta ou os caixeiros nos entornos do xogo ou dentro dos locais de xogo. Non pode ser, porque estamos ofrecendo a persoas que teñen dificultade para controlar a súa conducta a oportunidade de desregular completamente o que fan. Si algunha vez entrou nunha casa de apostas, é consciente de que dentro é imposible saber se é de noite ou de día.
e prácticamente imposible saber canto un leva xogado. Necesitamos regular eso e non permitir que exista un pozo negro onde un acabe caendo e descontrolando o que gasta. E, por tanto, necesitamos eliminar as posibilidades de caer nese problema. Creemos tamén que hai que dificultar ou limitar a oportunidade. Canta máis oportunidade de xogar, máis posibilidade ten unha persoa de xogar e especialmente hai que pensar nos adultos máis novos e nos menores de idade. Porque é certo, antes ofrecinlle uns datos sobre os menores de idade e alguén pode pensar, pero como pode ser posible se os menores de idade legalmente non poden xogar? Pero xogan. Xogan. E máis, xa que lles falei de tolerancia social, preguntados eses menores de idade, se os seus pais e nais saben que xogan, 2 de cada 3 afirman que sí. Temos un problema e non estamos mirando para él. Que propoñemos? Limitar a oportunidade. Hai un debate certamente coñecido sobre as distancias aos lugares, que nós propoñemos unha limitación de distancias. Non só dos centros con respecto a lugares, a centros educativos, dos salones das postas con respecto a centros educativos ou incluso, obviamente, a centros onde traballan persoas en rehabilitación de xogadores ou exxogadores. Por suposto que eso tamén, sino ademais dos centros entre sí. E ademais creemos que é fácil de entender. Si este sistema no que vivimos, por unha cuestión de X razóns, limita as distancias entre sí das farmacias, que permítame a simplicidade, as farmacias que nos curan están limitadas en distancias entre sí, por que non o vamos a facer cos salóns de xogo? Pero ademais desta das distancias, que é certo que un debate coñecido, nos propoñemos outras medidas. Por exemplo, creemos que os concellos deben de poder ter algunha palabra. Produciuse en Redondela en 2019 unha protesta social moi contundente contra a instalación dunha casa de apostas. O Concello estaba plenamente de acordo cos veciños. Non había maneira legal de frealo, porque o Concello, se non quere instalalo, prevarica. E non se lle pode pedir a un Concello, a unha administración calquera, que prevarique. Nos afrontamos o que con cariño ali acabaron en chamar a norma Redondela. Os concellos teñen que ter a capacidade de, en situacións excepcionais, ben argumentadas, ben defendidas e ben plantexadas xurídicamente, técnicamente, poidan limitar a implantación de determinadas casas de apostas por algunha circunstancia que consideren. Propoñemos tamén dúas limitacións con respecto a instalación, varias, pero dúas principais con respecto a instalación de máquinas de apostas na hostelería, porque os bares poden ter unha máquina para ocio, pero non poden convertirse en casas de apostas encubertas. Ao igual que as casas de apostas non poden convertirse en bares, como aquí ocurriu en Galicia durante a pandemia, que tiñan o límite horario moito máis alto que os bares durante as limitacións de horario da pandemia. E aquí convertíronse nos after da pandemia. Pero os bares, os locais de hostelería, non poden convertirse en lugares de apostas. E por onde propoñemos dúas cousas. Primeira, unha limitación do número de máquinas que poden ter os bares. Poden ter unha máquina de ocio, pero poden ter unha. Propoñemos que teñan unha, non máis. Non máis. Por qué? Porque non podemos convertir aquilo nun salón de oferta máis de máquinas que de cafés. Non pode ocurrir. E propoñemos, ademais, que para xogar necesitemos solicitar o DNI electrónico. É técnicamente viable e é posible implantalo. Por qué? Esta é unha petición que nos trasladan fundamentalmente os colectivos que traballan en rehabilitación. E trasladado de maneira moi clara. Con un DNI electrónico evitaríamos de entrada dous problemas. Un, nunca xogarán menores. E dous, non xogarán autoprohibidos, que, como vostedes saben, é a figura que moitas persoas adquiren cando están en rehabilitación ou cando xa pasaron para non volver a caer no problema. E algún autoprohibido podería contarlles en primeira persona: eu sei onde non me coñece ninguén e hai unha máquina. Son autoprohibido, pero quen me vai a decir a min que non podo xogar se vou a ese local? Ninguén. Porque o último que debemos facer, e isto tamén o resolve o DNI electrónico, é trasladarlle o problema aos hosteleiros, que teñan que atender o seu negocio e, ademais, vixiar a máquina. Como fan, ou como originalmente se intentou, con un sistema homologable coas máquinas de tabaco, pero que, se xamos serios, xa non funciona, porque o botón das máquinas de tabaco está a disposición do usuario, porque o hosteleiro non é o responsable de facer cumplir unha norma. E, por tanto, nos propoñemos estas medidas. Hai outras máis, pero creemos que esta lei contempla unha visión global na que todo o mundo aportou, en maior ou menor medida, todos os elementos dos sectores, todos os entes do sector implantou e aportou, e nós creemos que regulamos unha proposta. Nós sabemos que pode ter algunha reticencia,
pero sabemos tamén que é mellorable. Sin dúbida é mellorable. Pero para eso está o proceso parlamentario. Para aceptala hoxe, que se tramite, que se mellore e que poidamos ter o que non temos dende 1985, que é unha lei que regule o xogo conforme á realidade actual. Seríamos, agora sí, unha comunidade pioneira, porque teríamos, ademais, unha lei promovida por un conxunto, porque isto non vai de méritos nin de medallas, por un conxunto do Parlamento, e creo que sería unha lei que podría durar moito tempo coas súas melloras necesarias. Resolveríamos un problema. O xogo non está en decadencia en Galicia, como afirmou aquí o director xeral responsable do área a preguntas do noso grupo, a preguntas que eu lle fixen. O xogo non está en decadencia. O xogo está en auxe, e aínda que debemos regulalo porque pode ser un espazo de ocio, si debemos regulalo para que non se convirta nun espacio de problemas. Isto é o que propoñemos. Nós creemos que o noso traballo foi, honestamente, un traballo para aportar. E somos quen de entender que é mellorable. Pero tamén é certo que é un traballo construído coa vontade de facer un pouquiño mellor este país. E, por tanto, para eso traemos este debate que nos costou moito tempo e que levou moitos meses, máis que meses incluso, e para os que quero agradecer a colaboración de moitos amigos, de moitos compañeiros que se deixaron kilómetros, que se deixaron horas e que hoxe están aquí algúns deles, a Galure, a Gaja, o profesor Rial e moitos colectivos que nos acompañaron nesta andaina. Por tanto, esta é a proposta de lei que nós queremos que non sexa do Partido Socialista, sino ofrecerlle a este Parlamento para desatascar o problema que puidera ser que existise no Partido Popular para traer unha lei aquí. Fose o que fose, que hoxe o Partido Popular sinta esta lei como propia e que tamén sexamos capaces entre todos de construir unha lei que nos faga un pouquiño mellores e que nos faga a todos un pouco máis orgullosos do país no que vivimos. Gracias. Gracias, señor Corrado.